O que vamos a presentar hoxe aquí é un borrador. ¿Sí? Un borrador. É dicir, é un documento que pode quedar tal como presentamos ou é un documento que pode cambiar de forma importante, porque é un borrador. Quen vai a decidir se isto queda así, se isto cambia? Os veciños de Ardia. Nós dixemos no seu momento que para facer un pexón hai que contar cos veciños. Temos que ter en conta a todos os veciños. Polo tanto, isto non é o documento do goberno do Grove nin é o documento do PSOE. Isto é o documento dos veciños. Se os veciños estamos de acordo, adiante. E se non, para iso estamos, para presentar o borrador e para propoñer os cambios que sean oportunos e, por suposto, sempre hai unha única condición. Eses cambios teñen que estar recollidos na lei, polo tanto, se a lei non permite non se poden facer, e nós non vimos a recoller demandas individuales. O que facemos é propostas colectivas. Polo tanto, se algunha proposta de modificación hai, donde hai un grupo de terreno, un grupo de propietarios, donde poden facer un plantexamento de desenvolvemento, estamos totalmente abertos a escoitalo, porque esa é a nosa proposta, que os propietarios planteen. Ahora, que ninguén veña a dicir, oi, mira, é que a línea acaba aquí porque o marca a lei ou a línea de costas e a ver se me podes dar aí unha patadiña e mover a línea. Por aí non van os tiros van aquí conxuntamente, facemos unha proposta, estamos pola labor e o discutimos. Ben, como lles decía, falamos de núcleos rurales, entonces o primeiro de todo é identificar o núcleo rural. Que é un núcleo rural en base á nova lei que se aprobou. Hai un dato que é un pouco complicado, que é o grado de consolidación. Eso que quere dicir? Que habendo un núcleo rural, primeiramente a lei nos dice hai que determinar canto está construído ese núcleo rural, canta edificación xa hai construída. E iso non lo vai a dar o grado de consolidación. A través do grado de consolidación vamos a determinar a parcela mínima. Como ustedes todos saben, no rural hai parcela mínima para construir. E hai parcela mínima. E a partir de aí xa vamos a ver o mapa, o planeamento de Ardia, ¿sí? Polo tanto, vamos a empezar por lo primeiro, que é como identificamos agora os núcleos rurales. E para eso, isto era o que estaba no Pexón 2015, para Ardia non afecta. Por certo, o que vou falar aquí de núcleos rurales, aínda que hoxe vou falar de Ardia, vale para Estonllo, vale para Meloxo, Estonllo, Reboredo, Balea, San Vicente, Igrexa, unha parte de Borreiros que xa falaremos, e Ardia. Ainda que nos vamos a centrar en Ardia, isto vale para calquer núcleo rural. Boas tardes. Polo tanto, como dicía, hoxe nos vamos a centrar en Ardia, pero a primeira parte, a primeira explicación, aquí hai sitio, mira, perdonade, aquí hai sitio, ainda que hai unha mesa, nos podemos xuntar sobre todo para ver a pantalla, porque aí igual pouco vemos. Ben, entonces, como dicía, hoxe vamos a falar de Ardia e o que digo, o que vou explicar agora que é un pouco máis complicado, un pouco máis complexo e que intentarei ser o máis sintético posible, vale para todos os núcleos rurales. Bien, entonces, identificación, como ven, aínda que en Ardia non lle afecta, é certo que antes había Reboredo, Gandariña e Balea, ahora falamos de Reboredo, Balea, San Vicente, Outeiro, Pereiriña e ahora só falamos de San Vicente, pero Ardia sigue sendo Ardia, polo tanto, aí en ese tema non cambia. O grado de consolidación, como dicía, o primeiro que temos que facer é mirar a realidade. A realidade do núcleo, é dicir, canta construción hai feita, cantas casas xa hai edificadas, porque iso vai ser moi importante de cara a poder ampliar de cara ao futuro. Entonces, primeiro, como dicía, temos que ver agora a identificación do núcleo. Aquí trouxemos, que nadie se preocupe que vamos a falar de Ardia, trouxemos un exemplo porque xa o temos calculado que é o de Estonllo. Pero insisto, isto vale para todos. Isto é o método, a técnica que utilizamos para todos os núcleos rurales exactamente igual. Polo tanto, como si ben recordan o pexón anterior que falaba, acórdanse destes circunferencias amarillas, había que determinar cal era o núcleo tradicional, aquelas casas que tiñan unha antigüedade, e despois habría que determinar a ampliación do núcleo común, do suelo común. Entonces, en base a eso nos daba a posibilidade de edificar con unha parcela ou con outra parcela. E
determinando as casas máis antiguas, se facían estas circunferencias e nos daba a extensión do núcleo rural, de tal xeito que, como ven, era identificar as viviendas e a circunferencia. Eso agora xa non é así. Agora xa non é así. Agora propoñemos outro método adaptado a lei do suelo. Porque a lei agora establece diferentes tipos de núcleos. Compacto, difuso, polinuclear e lineal. O compacto é este que podía ser a zona de San Vicente. Como poden ver, hai uns viales e se van agrupando as casas. O difuso, hai varios viales e diferentes casas. O polinuclear, donde se concentran diferentes núcleos. E o lineal, de crecemento de lineal, é un vial principal donde empezan a xurdir, a crecer casas e ese núcleo se vai estendendo. E ese pode ser o exemplo que máis se adapte ao de Ardia. Temos a carretera e en base á carretera e a zona de arriba se vai estendendo o núcleo rural. Entonces podemos decir que o lineal é o que identifica o núcleo de Ardia. Ben, antes, como ben lles decía, en base á lei de 2010, agora é a lei do 2016, o núcleo tradicional podería crecer o 50% en extensión e iso nos permite... O despertador, que eso nos permitía identificar o crecemento. Por lo tanto, en algunhas zonas se podía crecer o 50% máis do que estaba construído, en outras zonas o 33% que era o grado de consolidación no núcleo rural común. Este sistema agora tampouco é, como lles decía, agora xa non propoñemos, non temos... Non temos a diferenciación entre núcleo tradicional e núcleo común. Como ven, isto no Pexón de 2015 era así, agora non é así. Por qué? Esta é a primeira novedad que queremos trasladar. A primeira novedad que queremos trasladar é todos os núcleos rurales do Grove. Todos os núcleos rurales do Grove van a ser tratados exactamente igual. Todos os núcleos rurales do Grove van a ser tratados exactamente igual. Polo tanto, se un ten unha propiedade en Meloxo, en Campos, en Estonllo, en Ardia, en San Vicente, en Reboredo, o seu tratamento vai a ser exactamente igual. É dicir, vai a ser núcleo común e, polo tanto, a densidade é o 33% construído, temos a capacidade de crecer un 67% máis. Cando antes, donde era o rural histórico, solamente permitía crecer o 50%. Polo tanto, a primeira novedad, e como ven, estamos falando de un borrador, é que todo o núcleo rural trátase igual, núcleo común. Ben, sacamos a ficha, como lles decía, de Estonllo. Isto é a ficha que está recollida nos datos da propia Xunta e que recolle o Pexón de 2015. En esa ficha nos identifica unha serie de sitios, unha serie de datos. Superficie total, en este caso Estonllo, pero lles digo que vale exactamente igual e ahora o intentarei explicar. Aquí hai o ámbito do núcleo rural 26.800 metros. Bueno, pois a nova lei o que nos di é eso. Primeiro, que extensión de metros cuadrados ten o núcleo? 26.800 metros. Ademais, cantas casas xa hai edificadas? Cantas realmente están edificadas? Por certo, cando falamos de casas edificadas, falamos de casas legalmente edificadas. Que todos teñamos claros unha cousa: o Pexón non legaliza casas ilegales. O Pexón non legaliza casas que teñen sentencia de demolición. Por lo tanto, casas que están reconocidas e casas legales. Entonces, teremos que facer unha contabilidade, un cómputo das casas que están edificadas e, a partir de aí, sacaremos un dato que é a parcela mínima. ¿Sí? Por lo tanto, partimos do total da superficie, identificamos o número de casas que hai construídas, ademais identificamos casas. Non valen jalpóns, non valen piscinas, non valen instalacións auxiliares. Son viviendas ou establecimientos económicos reconocidos como tal. Por lo tanto, o que computamos para isto son viviendas
ou establecimientos, pero non jalpóns, non instalacións auxiliares. Polo tanto, iso é o que facemos para este cómputo. Ben, con estes datos, para o caso de Ardea, que está aquí abaixo, non sei se o ven todo o mundo, pero yo os explico, a día de hoxe temos identificadas en Ardea 117 viviendas. 117 viviendas no núcleo rural de Ardea, sí? Das cuales, despois temos 71 auxiliares, 4 naves, 11 que son outras edificacións, 18 que están catalogadas por patrimonio. Polo tanto, estamos falando de unha superficie en Ardea de 128.000 en números redondos metros cuadrados. 128.000 metros cuadrados temos no núcleo de Ardea. Polo tanto, con ese dato, temos que empezar a facer os cálculos. Temos as viviendas edificadas e, polo tanto, continuamos. Ahora vamos a determinar, polo tanto, en todo o que é Ardea, os 128.000 metros cuadrados, cal é a superficie non edificable e cal é a superficie edificable. Porque iso é un dato importante, exacto, é dicir, ahora temos que determinar cales son os suelos, cales son as parcelas donde se pode edificar. Para iso que facemos? Restamos do total, máis menos o que nos di a lei, restemos un 20%. Por qué? Porque ese 20% é o que a lei establece que non é edificable. E por que non é edificable? É o que hai que destinar, que xa está, os viales, os espacios públicos, as parcelas que non cumplen uns requisitos para edificar. Polo tanto, hai unha serie de terreno que non se pode computar, que non podemos utilizar para calcular a parte edificable. E de tal xeito que o que nos vai a quedar é o 80% restante. O 80% restante vai a ser o suelo edificable, é dicir, o suelo donde o pexón ten que traballar, o suelo donde temos que determinar como crecemos e que proposta facemos, ¿sí? Bien, entonces, como lles decía, a ficha, utilizando o exemplo este de Estoño do que estou falando, temos 26.800 metros, restamos o 20% que son 5.300 metros, en este exemplo, nos daría que temos 21.500 metros para edificar. E iso é un exercicio que estamos facendo en todos os núcleos rurales, en todos. Calculamos o total, calculamos o que está edificado, restamos a parte que non é edificable, e a partir de aí temos o suelo que é edificable. E isto é importante, porque isto é o suelo que ahora temos que repartir. É o suelo que temos que repartir. Como lles digo, de un xeito máis obxectivo, é exactamente igual para todos. Igual para todos. Bien. Temos 21.500 metros, ¿sí? 21.500 metros. Entonces, isto é, como dicía, o suelo edificable. E ahora temos que identificar cantas parcelas edificables nos pode dar. Cantas parcelas edificables podemos conseguir. Bueno, pois a operación é que damos coa parcela que realmente se pode edificar, e o que facemos é establecer unha parcela mínima, como vían antes na ficha, 600 metros, e entonces nos dá un número de parcelas. 35 parcelas. Os decimales nunca pode ser, porque claro, non lle podes dar edificabilidade ao 0,8 dunha parcela, non? Por lo tanto, 35. En este exemplo, teríamos 35 parcelas. E agora temos que mirar o grado de consolidación. Dese total de parcelas, cantas realmente a día de hoxe están edificadas? Cantas edificacións temos? Bien, pois, continuando co exemplo, insisto, isto é un exemplo, pero que é válido para todo o demais, das 35,8 parcelas, comprobamos realmente canto está edificado, aquí en este caso serían 9, e polo tanto, 9 edificacións reales divididas entre 35 parcelas nos dá un 25% de consolidación. Un 25% de consolidación. A lei nos dice que para propoñer
propoñer un sistema, de crecemento, como mínimo hai que ter o 33% de consolidación. Porque senón, iso que nos obligaría a recalcular e a aumentar a parcela. Porque quere dicir que os 600 metros dos que estábamos falando non son correctos. Polo tanto, para empezar a discutir se o núcleo rural de Ardea, en este caso, pode crecer, temos que ver que cumpla o 33%. En este caso non sería, pero, como digo, se é inferior, temos que continuar o proceso, temos que volver a recalcular a parcela mínima. Oye, con 600 non nos dá a 700, a 800, a 900. Ben, e como se fai iso? Como facemos o cálculo? Como identificamos? En base aos planos da normativa municipal actual, concretamente as normas subsidiarias que temos desde o ano 96, en base ás ortofotos do SICPA, que utiliza o sistema que utiliza a Xunta, e o reconto de edificacións existentes. Como ahora tratamos a todas as casas, a todas as viviendas exactamente igual, todas son iguales, xa non hai aquelo de esta cumple, esta é antigua, é tradicional, non é tradicional, esta está en suelo común, esta vai crecer, non, onde poñemos o radio para facer a circunferencia? Aquí non en Ardea, pero por exemplo en Reboredo, o anterior pexón, o pexón de 2015, identificaba como unha vivienda tradicional o depósito de agua de Reboredo. Claro, o depósito de agua de Reboredo non é unha vivienda tradicional, pero se eu poño eso como unha vivienda tradicional, quere dicir que metendo un radio de 50 metros xa estou ganando un terreno que non é real. Por qué? Porque iso non é unha vivienda. Entonces, é moi importante o procedimento de análisis, o procedimento de identificar as casas. E aquí dá igual que teña 80 anos a casa como que teña menos. Se está dentro do núcleo, entra dentro do cálculo. Por eso decimos que tratamos a todas as casas de igual xeito, da mesma forma. Ben, claro, lóxicamente, hai que ter dotacións de servicios, hai que cumprir unha serie de puntos e de condicións que nos marca a lei, que como ven é de 2016, do 10 de febreiro de 2016, nada, como lles digo, entrou en vigor fai 2 semanas, polo tanto, esta é a nova lei. E, lóxicamente, temos que ter en conta que sempre temos que ter, para poder urbanizar, temos que ter acceso a vial público, fundamental. No rural, temos que ter fronte mínimo de fachada, temos que ter abastecemento de agua e saneamento, e temos que ter luz. Polo tanto, é que eu teño unha parcela de 600 metros, pero ten acceso a vial público? Non pode ser edificable. ¿Sí? Para que unha parcela sea edificable temos que facer un vial ou ter acceso a un vial público. Entonces, non todas as parcelas son edificables. Non todas as parcelas son edificables. Son parcelas edificables, primeiro, as que cumplan o mínimo de parcela, segundo, as que teñan un acceso a vial público, terceiro, as que cumplan unha fachada mínima, cuarto, as que teñan luz, agua e saneamento. Sin esas condicións, dificilmente, ou casi imposible non, pero dificilmente dentro deste borrador van a ter cabida. Eso quere dicir que van a quedar así? Non, pero explico despois. Polo tanto, isto era o que propoñía o pexón. Estou falando no exemplo de Estonllo, perdón, que aquí vou non pasar de largo. Bien, e, como decía, para que a lei de 2016 o que nos dice é que como mínimo o grado de consolidación, o que falaba antes, que é un pouco lioso, pero o grado de consolidación ten que chegar ao 33%, é dicir, que se nós delimitamos un espacio e como mínimo o 33% non está construído a día de hoxe, non podemos propoñer máis crecimiento con esa parcela. Teríamos que ir a unha parcela maior, a 900 metros, por exemplo. Entonces, eso tamén non lo marca a lei. E isto era o sistema de antes. Sigo en Estonllo, non se preocupen, isto non é Ardea, pero como ven, antes habría o núcleo rural tradicional, identificar as viviendas que eran
tradicionales, entre elas, como digo, o depósito da agua de Reboredo, e en base a eso se marcaba este círculo, isto, marco o radio de 50 metros, e aquí pode crecer, e aquí pode crecer, e aquí pode crecer. Pero claro, antes, co sistema do pexón anterior, todo dependía de como identificaba esta casa. Si esta casa é tradicional, isto aí me permitía crecer. Si non era tradicional, non. A día de hoxe eso se elimina. Ben, e como lles decía, ahora como identificamos a todas as casas exactamente igual, todas as que están de vermello son as viviendas, polo tanto, eso é o que nos daría o cómputo do reconto das edificacións. Insisto, sigo no exemplo. Así pois, co borrador, isto é todo o que nos marca a lei, co borrador do ano 2016, iniciamos todo este cálculo técnico, que creo que é moi importante. Polo tanto, primeiro empezamos con metros cuadrados totales, eso nos dá a superficie total. Despois, calculamos a parcelas existentes. As parcelas é en base ao catastro. Permítame aquí un paréntesis, unha advertencia. Os propietarios son os responsables de que as parcelas estén ben recollidas no catastro. Eu sei, porque os veciños, moitos veciños no rural, e ao mellor aquí en Ardia non tanto, pero en outros rural, San Vicente, Reboredo e en outros sitios se queixaban de que o pexón non recollía ben as parcelas. E é certo que había errores de planimetría, é certo que había errores de coller as parcelas mal, pero é certo que ahora nós vámonos a guiar polo documento oficial que temos, que é o catastro. Polo tanto, se unha parcela está mal recollida, se hubo unha agrupación de parcelas, se a parcela cambiou de orientación porque hubo un acordo entre varios veciños, se iso todo pasa, ou ten pasado, e non foise registrado no catastro, nós vamos a utilizar o catastro, polo tanto van a estar mal. O que lles pido a todos, por favor, o que lles pido é que se preocupen moito de revisar como están as súas parcelas no catastro, porque nadie llas vai a revisar por vostedes. É dicir, eu me teño que preocupar do meu. Entonces, preocúpense de que no catastro está ben recollido a parcela, porque así é como vamos a utilizala nós. Como decía antes, en base ás parcelas existentes, miramos as parcelas que xa están construídas en base á lei, parcelas que están construídas, a partir de aí determinamos a parcela edificable e a partir de aí nos dá as condicións mínimas de parcela. Isto é o resumen do que veño explicando agora. Partimos da superficie total e chegamos á parcela mínima. Canto é a parcela mínima edificable? En base aos diferentes criterios que viña vendo, non? O que comentei antes. Un viario que ten ampliación, o frente mínimo de fachada para este cálculo son 15 metros, fachada de 15 metros, para este cálculo. Iso quere decir que eu teño que ter unha parcela de 15 metros de fachada para construir? No. Iso vamos a establecer na ordenanza do rural. E non vai ser, pero a lei nos exixe e nos obliga que para facer este cálculo, parcela con fachada de 15 metros. Superficie de parcela mínima, que vai a establecer a ordenanza e a partir de aí nos dá as condicións. Bien. E a propia lei nos permite corrixir, con un cálculo do 1,75, que ahora explico, nos permite corrixir ese grado de consolidación. Polo tanto, o coeficiente de corrección que se multiplica nos dá un grado de consolidación, polo tanto, o número de parcelas edificables dividido polo total, obtemos a parcela mínima. Así pois, utilizando o exemplo, partíamos de 26.000 metros, a parcela de 600 metros, o número de parcelas correxido, e, polo tanto, ahora o grado de consolidación deste exemplo nos dá o 35%. Bien? Bien, a partir de aí, estos son os cálculos que fixemos para todos os núcleos rurales, a partir de aí, chegamos ao punto de que todos os núcleos rurales do Grove tuveran o mínimo do 33% de consolidación, o mínimo do 33% de consolidación, porque eso nos determina a parcela mínima. E
E, carai, bien, e con todos os datos que lle acabo de explicar, é como lles decía que vamos a tratar todos os núcleos rurales exactamente igual, o cálculo que nos permite isto é unha parcela mínima de 600 metros cuadrados. E agora xa vexo que están todos calculando, e eu, cantos ferrados e cuncas teño, 600 metros, non teño. Ben, primer punto, en principio, e quero suliñar o de principio, toda parcela do núcleo rural de Ardea que non teña como mínimo 600 metros xa non vai a ser edificable. E como digo, 600 metros en Ardea, en Meloxo, en Estonllo, en Reboredo e en San Vicente. Todos exactamente igual. Todos, 600 mínimo metros de parcela. Bien, e entonces, a partir de aí, si xa ahora falamos do planeamiento concretamente para Ardea. As cuestións polas cuales están os técnicos facendo o pexón é realismo, é dicir, vamos a recoller o que xa hai, vamos a recoller o que hai, como sempre, e xa o dixen ao principio, perdón, estou eu hoxe comando, beneficio colectivo, polo tanto, as propostas, si son conxuntas, para facer un desenvolvemento de un suelo perfecto, é dicir, aquí hai un grupo de propietarios que van a propoñer o desenvolvemento de un suelo para facer os viales, para repartir as cargas, para facer as zonas verdes, e os propietarios están de acordo, aquí non temos problema. O único problema, que sea permitido pola lei. Entonces, as propostas non as facemos agora desde o goberno, non as fai o pexón. As propostas teñen que vir dos propietarios. Dos propietarios. Como dicía, preservación dos dereitos. Contemplamos o que existe, pero non se resolve o que xa ten orden de demolición, o que ten un expediente de infracción. E, por suposto, o que fai este novo borrador, o que fai o novo documento do pexón é eliminar todos os SUNC, todos os SUET e todos os peón, que aquí en Ardea había un par deles. É dicir, aquelas bolsas de terreno, donde había que abrir viales, donde había que repartir, eso todo queda eliminado. Queda eliminado, xa non temos deso. E insisto, estamos falando de un borrador. Ben, entonces, a partir de aí, como propoñemos o crecemento do rural? En principio, propoñemos no borrador o crecemento no rural en base aos viales xa existentes. En base aos viales existentes. É dicir, non propoñemos peón, non propoñemos eses espacios onde todos habría que urbanizar, abrir viales, nos propoñemos. Se algún propietario se unen e están de acordo en facelo, teñen que facer unha proposta por escrito. Teñen que presentala. Pero nós non facemos esas propostas. Entón, a partir de aí, respetando isto e, sobre todo, respetando os viales, facemos a proposta. Ardea. Isto é o que estaba recollido no pexón, se recordan? O azul é a zona onde estaba identificado principalmente o núcleo tradicional, e o que está máis de naranxa é o núcleo común. En un sitio se podía construir con metros cuadrados e en outro sitio se podía construir con outros metros cuadrados. Como ben saben, aquí había o peor neste, que había que abrir viales, había que facer a zona verde, había que repartir, e aquí exactamente igual, ¿sí? Ben, este é o peón que falaba, o que está aí enfrente, na zona toda húmeda, e isto era o que propoñía o pexón de 2015, todo este desenvolvemento. E este tamén, xa máis salindo, aquí está a gasolinera, bueno, pois todo este peón, que se propoñía. E o crecemento de Ardea. Ben, a partir de aí, non se ve moi ben, pero
A nova proposta do borrador, e agora vamos a ampliar un pouco, e nos comprometemos a traer planos máis explicativos. Insisto, isto é un borrador, e como borrador pode ser susceptible de cambiar. A proposta que a día de hoxe facemos no pexón é todo o que vai en amarelo. Toda a línea de amarillo é a que en principio propoñemos como borrador. E digo en principio porque, como insisto, isto é un borrador. Isto pode cambiar? Sí, claro que pode cambiar. Estamos dispostos a escoitar as propostas para cambiar? Claro que sí. Pero, insisto, as propostas de cambio veñen polos propietarios, dispostos a abrir novos viales para poder edificar. Porque se eu non teño unha parcela que teña un acceso a vial público, xa teño claro que non podo edificar. A primeira condición, vial, acceso a vial público. Polo tanto, donde antes estaba o peón, agora non hai peón, e como ven, se recolle o existente. Isto o vamos a delimitar moito ben, porque agora, moito mellor, perdón, porque tamén temos o equipo técnico que ten que ir polas delimitacións das parcelas, e isto é o ámbito que estamos propoñendo. Como ven, xa non hai diferenciación entre o azul e o naranxa. Aquí todo o suelo, todo o núcleo rural de Ardea vai a ser tratado exactamente igual, coas mesmas condicións, o mesmo mínimo de parcela. Por suposto que sempre xurde a pregunta: se eu teño unha finca, unha parcela que me mide 400 metros e teño por un lado unha vivienda e por outro lado outra vivienda e polo lado de atrás outra vivienda e non teño capacidade para crecer máis, aí se van a coller excepcionalidades. É dicir, é que eu teño 400 metros, non chego aos 600, non vou poder construir. Se ti demostras que non podes ampliar máis porque non teñes a posibilidade de obter máis terreno, a normativa, a ordenanza vai a permitir a excepcionalidade. Polo tanto, vou poder edificar con 400 metros. Pero iso é a excepcionalidade. Sí? A excepcionalidade. E, ademais, por suposto, no rural, as condicións é que non toda a parcela é edificable. Se eu teño unha parcela de 600 metros, creo recordar, non me quero equivocar, vámonos a dar un marxen, a edificabilidade está no 20-30%, quero recordar que era o 20%. É dicir, de 600 metros, creo que era o 30%. Deses 600 metros, podo edificar o 30%, é dicir, a planta 180 metros. Sí? E no rural, quero recordar que só se permite baixo máis un. Polo tanto, nunha parcela de 600 metros, eu podo construir o 30%, podo facer baixo máis un de 180 metros cada planta. Bien? Iso é o que nos permite o rural. De tal xeito que, como ven, por onde está o amarelo, queda delimitado. E por que queda delimitado por aquí? Porque temos outro problema aquí en Ardea, que é a línea de costas. E a línea de costas, desde logo máis alá, a nova lei é moi tajante, xa antes, agora máis. É certo que aquí creo que non recolle, en outros lados como en San Vicente, Reboredo sí, antes había, desde a línea de costas, había a área de protección de 200 metros, sí? Que dentro dos 200 metros non se podía construir, agora iso cambiou. Agora xa se pode construir dentro dos 100 metros. Línea de costas 100 metros. Pódese construir, antes eran 200. Pero aquí o problema é que, de cara á ribera do mar daqui, da ría, a línea de costas nos marca o límite e aí sí que non podemos mover. Aí é que nos temos que axustar. Por iso a línea amarela vai por eses ámbitos, non? De tal xeito que, como ven, isto é a proposta e de aí trasladamos a proposta borrador, que é o que hoxe vimos a presentar, para que vean a gasolinera como queda máis delimitado o ámbito. E tratamos a todos o ámbito exactamente igual. Ben, nos vimos a presentar esta proposta hoxe. É un borrador. Por lo tanto,
a idea é tratar os núcleos rurales exactamente igual. Nós queremos o mesmo para todos os veciños. E se eu sou un veciño do Grove que vivo no rural, dá igual que viva no rural de Ardia, de Estonllo, de San Vicente ou de Reboredo. Vou a ter as mesmas condicións de edificabilidade, as mesmas condicións de parcela mínima. ¿Sí? Ben. E iso é a nosa pretensión. E tratar o núcleo rural exactamente igual. Porque antes o problema era que dentro do núcleo rural alguén podía construir con 450, pero outros necesitaban 600, e outros 750, e en algún sitio necesitabas 900 metros. Tamén é certo que a lei introduce unha novedade moi importante, que non sei se algún dos presentes pode estar afectado por eso, pero que é moi importante. En ese sentido, a lei cambiou antes, cando ti estabas fora do núcleo rural, é dicir, estabas en suelo rústico, para poder construir tiñas que ter unha parcela mínima de 4.000 metros, ¿sí? 4.000 metros, e ter unha explotación gandeira ou agrícola vinculada, ter a vivienda vinculada a esa explotación. Parcela de 4.000. Ahora a lei cambiou e permite, sempre cando se poda demostrar que esa vivienda vai estar vinculada a unha explotación agrícola ou gandeira, permite construir con unha parcela de 2.000 metros. ¿Sí? Por lo tanto, iso é un cambio importante. E máis, unha parcela que eu teño, vinculada a unha actividade agrícola que podo demostrar que é unha actividade agrícola ou unha actividade gandeira, e que teño 2.000 metros, pois é para valorar, porque a mellor me interesa que non me metan no núcleo rural. Porque, ainda que este no suelo rústico, vou a poder edificar e, polo tanto, o suelo, en principio, non ten a mesma categoría que estar dentro dun núcleo rural e moito menos dun suelo urbano. Falo, en este caso, a efectos de pagar impuestos. A efectos de pagar impuestos. Polo tanto, todo aquel que teña unha parcela de 2.000 metros, que poda demostrar que está vinculada a unha actividade gandeira ou económica, que non sea un establecimiento para actividade económica, e que teña 2.000 metros de parcela, como dicía, pode construir, porque iso cambiou a partir de agora. Ben, entón, falei moi rápido hoxe, si non? Igual non me seguiron, me estou dando conta que non levo unha hora casi, e eu sempre falo máis de unha hora e pico, pero bueno. Entonces, este é o borrador que vimos a propoñer e vimos a falar, pero fixemos esta charla en Ardia non é casual, porque outro día estuvemos en San Vicente e falamos moito dos núcleos rurales, non? E vamos a falar de Meloxo e vamos a falar de Campos, pero xa vamos a falar, como dicía antes, de Teniente Domínguez, e a falar da Graña, cando falemos máis dos núcleos urbanos, que eu espero que no mes de maio fagamos xa as charlas para falar dos núcleos urbanos e, sobre todo, aquí na Graña afectaba moito os suelos as bolsas de terreno para expansión. Pero por que quixemos facer esta charla hoxe aquí en Ardia? Por que? Bueno, porque vimos a facerlle aos propietarios de Ardia, aos veciños de Ardia, unha proposición, unha proposta. En principio, isto vai quedar recollido así, e en principio este é o plantexamento que traemos. Pero, como lles decía ao principio, a Xunta ola recolle diferentes tipos de núcleo rural. E o núcleo de Ardia se pode identificar como este tipo de núcleo, sí? É dicir, normalmente, aínda que xa sei que no principio non, a día de hoxe, sempre foi a entrada do Grove e pouco a pouco iso se foi consolidando en base a unha estrada, a unha calle. A estrada que este caso podíamos identificar, lóxicamente, como é a estrada de entrada ao Grove, de entrada ao pueblo, non? En base a eso vai crecendo. Polo tanto, isto é un sistema que podemos definir como núcleo lineal. ¿Sí? Ben, este exemplo e este tipo de núcleo é o que a Xunta non está moito pola labor. É dicir, a Xunta na nova lei di que a poder ser evitaremos que haya núcleos rurales que se vayan consolidando e crecendo en base á carretera ou en base á calle. Iso podría ser tamén un pouco Reboredo Balea, en algunha zona,
E, polo tanto, a Xunta que nos di, é preferible que os núcleos rurales crezan un pouco en base aos vieiros interiores e non en base á extensión en este caso da carretera. Por qué? Porque se quere evitar que todo acabe sendo pois o túnel de entrada con todas as edificacións e xa con outra característica. En base a isto e en base á explicación que lles acabo de trasladar, podríamos facer un plantexamento que hoxe planteamos aquí, que se está de acordo ben e se non, pois non pasa nada, porque en principio a idea orixinal é a que acabo de explicar, pero, como recordan, a parcela mínima aquí, 600 metros, igual que en todos os suelos, pero valoramos unha excepcionalidade en Ardia, que sería, vostedes conocen máis que a min isto, nós fixemos algún cálculo, nós non, os técnicos fixeron un cálculo que son os que nos propoñen isto. Cantas parcelas a día de hoxe hai en Ardia de 600 metros ou máis? Sí? Ben, entón, nós que propoñemos? Se podría facer unha proposta en Ardia de que, en vez de seguir tratando Ardia como núcleo rural, se pudera tratar Ardia como un suelo urbano, pero con unhas condicións de edificación moi claras, que serían parcela mínima 250-300 metros e exactamente igual que no rural, solamente vivienda familiar de baixo máis un. É dicir, non se poden edificar edificios e non se poden... non temos un suelo urbano. Sería unha zona como máis ou menos ahora pode ser a Avenida do Conde ou como pode ser algunha zona de aquí de Juan 23, que xa falaremos de Juan 23 no seu día, porque para aí tamén propoñemos cambios, non? Pero, en principio, e iso sí é un debate que hoxe queremos abrir aquí, porque os que teñen que decidir son os propietarios de Ardia, porque estamos a falar de Ardia, habría esa posibilidad. Eso que permitiría, home, en vez de ter 600 metros mínimos de parcela a ter 300 metros, a cousa cambia. E as características hoxe de Ardia ou da maioría de Ardia, as características da maioría de Ardia xa non son tanto de núcleo rural como son un pouco máis en ese sentido. As condicións, necesitamos parcela mínima, necesitamos establecer as distancias, esa parcela mínima non me vai a dar edificabilidade en toda a parcela, seguiría posiblemente no 30% da parcela ou no 40%, ou 50%, porque claro, con 300 metros a ver que pode edificar, pero sí variaríamos un pouco esas condicións. Polo tanto, é unha proposta que nos trasladan os técnicos e que nos vimos a plantear aquí. Insisto, para que nadie se confunda e que non digan que Cacabelos dixo que ahora isto cambiaba. No. O que di Cacabelos e o que dice este goberno é: vamos a tratar Ardia como núcleo rural. Eso significará que vai a ser tratado exactamente igual que todos os núcleos rurales. Pero, si mayoritariamente, si os veciños que vivides aquí, si os propietarios de Ardia, podedes entender que podemos propoñer este cambio, sería un cambio a estudiar e a facer un plantexamento. Principalmente, cambia a parcela mínima. Cambia a parcela mínima. Polo tanto, home, se eu teño unha parcela de 600 metros e podo edificar unha vivienda e de repente teño dúas parcelas de 300 metros e podo edificar dúas viviendas, cambian os impostos, pero tamén cambia o meu patrimonio. A ver, os viales, pero exactamente o que vou. Os viales, pouco a pouco, había que facer a proposta de ir modificando. Porque se non quedamos como estamos, que nós non temos maior interés. A zona de arriba de Ardia non se podría recoller aí, porque, bueno, hai muros moi antiguos, os camiños... Pero aí esa zona casi toda está construída, e é máis, a día de hoxe temos un problema importante. Temos un problema... Que? Digo, que aí xa non hai máis onde facer, xa está ben. O camiño, e uns muros que de 200 anos, ou cantos teñen, madre mía. Que, por certo, a Xunta na nova lei di que os muros de 100 anos, os muros centenarios, hai que facer o posible por mantelos e conservalos.
Polo tanto, isto é unha cuestión a estudiar, que podemos volver a plantear, a traer outro borrador, sin maior problema, e a especificar como quedarían as determinadas zonas. E exactamente, igual non toda a zona de Ardea se pode tratar igual. Seguramente hai zonas de Ardea que teñen que quedar con unhas condicións determinadas. Pero o que plantexamos é se é viable, se os veciños ven como posible esa posibilidade, se ven como posible esta alternativa. Se non quedamos como está, e a proposta que traemos é esta: 600 metros de parcela, núcleo rural, e aquí xa llo dixen ao principio, volvo a repetir, aquí agora do que se trata é de abrir debate, e do que se trata é que falen os propietarios de Ardea, e que quen vai a decidir isto son os propietarios de Ardea. Nós aquí somos meros informadores, vamos a traer unha información para propoñer e poñer en riba da mesa. Ahora ben, hai esa posibilidad. Por qué? Porque aquí hai un vial de entrada donde esta franxa de aquí está moi consolidada a nivel edificativo. É certo que hai uns viales que son, sobre todo en esta zona, moi complicados xa para acceder con unha ambulancia ou para acceder con un vehículo, pero si é certo que hai zonas que ao mellor pode ser interesante. Polo tanto, é un plantexamento que vamos a poñer en riba da mesa, e é un plantexamento que nós lle podemos decir ao equipo técnico que o valore e que faga un estudio de que podría ser unha proposta con esas características de suelo urbano, con unha parcela podemos falar de 300 metros. Pero se non é así, isto queda como está. A partir de aí, a partir de isto falamos, sempre con condicionante e a condición de que estamos a falar de parcelas de 600 metros. Creo que a exposición é bastante clara. En ese sentido, aquí, desde logo, sempre se poden valorar diferentes actuacións, sempre se poderían valorar diferentes posibilidades de crecemento. Oye, que a miña cumple, que a mí non me recolleste, oye, que date conta que eu fixemos unha agrupación de parcelas e ora cumplo. Iso é agora o que temos que plantear e os veciños teñen que plantear. Pero nós, o plantexamento que facemos hoxe é esa posibilidade. E sobre todo, por qué? Porque somos conscientes, e é verdade, que aquí a maioría dos veciños, e cando sempre que viñamos a Ardea, sempre dixeron de manter as condicións e as características de suelo rural e de núcleo rural. E iso, para nós, é a primeira opción e é a que estamos valorando. Agora, habendo outra posibilidade, os propietarios e os veciños de Ardea teñen que conocer esa outra posibilidade. A partir de aí, oye, que ten un coste, que as terras van a ter outra consideración económicamente, sí. Que a contribución urbana ou IBI vai a ter que pagar máis, sí. Pero carai, a ver, donde eu tiña unha parcela de 800 metros que só podía construir unha vivenda, pois agora podrei construir dúas. Entonces, o meu patrimonio está cambiando tamén. E eu xa lles digo, eu personalmente, como non teño ningún interés en Ardea, non vou a tomar ninguna decisión sobre Ardea. Aquí quen ten que decidir son os propietarios, son os presentes. E, por suposto, temos que ter en conta todo iso. Temos que ter en conta todo iso. A poder ser sempre, como ven, recollemos o crecemento de Ardea en base aos viales existentes. Por qué? Porque non contemplamos viales novos, non contemplamos peóns. Ao mellor hai un grupo de propietarios que establecen ou din que uníndonos todos podemos establecer parcelas mínimas de 600 metros e que podemos crecer para facer un vial. Oye, perfecto, se presenta, aí o que teñen que facer é un proxecto, decir os propietarios que son, que están pola labor, presentar un proxecto no Concello, decir por onde van a ir os viales, decir o 10% que lle van a acceder ao Concello, onde van as zonas verdes e as parcelas de 600 metros. E a partir de aí, eso todo é estudiable. Todo eso é posible. Pero nós non vamos a propoñer, teñen que propoñer os propietarios. Eso falo para bolsas de terreno novas, sempre cando a lei o permita. E iso significaría, moi conscientemente, que hai que abrir viales. E, por suposto, abrir viales supón que o teñen que pagar os propietarios. Entonces,
Entonces, e remato xa. Entonces, por iso digo que esas propostas teñen que vir dos propietarios. Se hai un grupo de propietarios que reúnen non sei cantos miles de metros cuadrados e están dispostos, oye, pois aquí estamos dispostos a gastar os cartos para urbanizar isto, abrir un vial, ceder, zona verde, tal, e o propoñen, perfecto, se presenta por escrito, o valoramos e o podemos incluir. Se non, xa lles digo que nós non recollemos ningún tipo de desenvolvemento, ningún tipo de urbanización, ningún tipo de plan especial para desenvolver, nada. Propoñemos crecer en base aos viales e, por certo, crecer en base ao que xa está construído e, como lles decía antes, ao número de parcelas que nos dá, porque a consolidación de Ardia é moi alta. O suelo de Ardia está bastante construído, como ben decían, xa hai zonas onde prácticamente non se pode crecer. Polo tanto, as parcelas que quedan, digamos, libres a día de hoxe para crecer, non son tantas, de tal xeito que iso é un pouco, pois, a proposta que trasladamos, non? Entonces, a partir de aí, eu xa me calo un pouco a boca e estamos para que...